dúas mocións que unha vez máis non se traen a debate a este pleno. Non sabemos o motivo, pero a realidad é a que dúas mocións presentadas o día 16 de outubro en tempo e forma, e unha vez máis, se despois vostedes falan, máis que falar, bueno, leen escritos donde se fala de diálogo, de consenso, de actitudes antisistema, debate de ideas, feitos. A realidade que, bueno, como queren aprobar aquí, desde o noso punto de vista, unha vez máis, é un brindis ao sol, e o digo, hombre, sobre todo, facendo un pouco fincapé na ata que acabamos de aprobar, que dice o seguinte, na súa página 12, nese informe que nós entendemos siniestro, feito a medida para non debatir aquí unha moción, claramente unha moción, por o seguinte: sinala que non poden confundirse as competencias que corresponden ao Concello como administración pública coas que competen a cada un dos órganos daquel, polo que haberá de respetarse a distribución competencial entre os distintos órganos municipais. Por iso, non poden adoptarse nos plenos acordos sobre materias que exceden do seu ámbito competencial, posto que iso implicaría a adopción dun acordo nulo de pleno dereito. Só aquelas cuestións que sexan da competencia do pleno poden obxectar dunha moción. Iso é o que vostedes aquí, ou que vostede, señora alcaldesa, por fixo referencia para non debatir fai un mes unha proposta que era claramente unha moción.